Xa está, Sec. Que che peca a ti agora? Me peca? Sí. Volviches mover a pedra que separa as túas terras das miñas, De iso nada, non sei de que me fales. O Marco sempre estivo aí. Os provedores non nos atenten mentres non nos poñamos ao día nos pagos. Pero poderán esperar un pouco máis, non? Non. Tin que xa esperar un abondo. É unha competición escolar, un concurso de coñecementos. Fanse unha serie de preguntas e a escola que máis acerte gaña. Estiven pensando que se cadra non paga a pena contarlle a Andrés todo o barullo que houve nestes últimos días no xulgado, para non preocupar. Que siga coas súas vacacións, tranquilo. Moi ben, como que irá. Hola, Pitusa. Que tal? Vas participar nese concurso? Sí. Eu tamén. Por casualidade non irás participar con preguntas sobre o fútbol, non? Efectivamente, claro, fútbol. É o meu. Pois eu tamén. Polo que acaba de dicir, hai que meterlle 15 anos, polo menos. Preto, tamén quero preto. Eu quero preto. Moi ben. Vou consultar o arquivo da propiedade para ver a situación exacta dos lindes desas terras e xa vos aviso. Ben, aí falache, señor, isto é un xuiz, e non o que había antes, moi ben, Carlos. Non verdade, escoita. Corrás move a pedra pola mañá. Sí. E outra pola tarde. E pola noite a pedra está no mesmo sitio, home. É mellor morrer con ele. Se esta pedra ten que estar un monte de brasas máis para lá, carallo. Eso nada, ten que estar un mundo máis para lá. O sitio da pedra é este. E daqui non se move máis, de acordo? Sí. Teño a vosa palabra. Gracias por me aturares. Non digas parvadas. E xa verás como se amaña todo. Hola. Traio algo para cear. Hola. Hola, Elena. Hola, Cristina. Eu xa marchaba. E as terras de Currás e Tarasido non son de Currás e Tarasido. Pertencen a Ramón Couto. Comprouillelas aos pais destes dous hai 20 anos. E vos sabíadelo, non? Non sei... Xuiz, quen sabe o que tal comprar Ramón Couto? Entre todos pensamos que podemos sacar o varador adiante. E logo como, meu rei? Xa consultamos con o noso abogado e o mellor é que fajamos unha cooperativa. As bases do concurso e as regras din que se hai un empate, pois non hai nin vencedores nin vencidos. E a Ramón non lle dicimos nin chiu, Sí. E nós traballamos as terras. Hai trato. Hai trato. Pola sombra. Que che medre. Fito, esperta. Pero isto xa é o último, é dormindo na clase. Que dormindo eu? Non, eu, estaba dormindo eu. Que non, home, que non, que... O que pasa é que fechei un ana cos ollos para pensar mellor no que estabas dicindo, claro. Daquela saberás de que estaba falando, non? De que estás... Sí, home, claro, estás falando do... Xa vos calade. Agora, co permiso do señor Fito, imos seguir falando do que estábamos falando, que era de Álvaro Cunqueiro, vale? Vale. Pois na súa obra, Se o vello Sinbad volvese ás illas, Álvaro Cunqueiro contanos as viaxes e os soños. Ti estás tolo. A quen se lle ocorre dormir na clase? É que non puiden dormir nada en toda a noite, entendes? Ademais, teño malos soños e... Ainda por riba estou nervioso, non me ves. Estás enfermo? Pois non, creo que peor. E logo? Non sei, pero... Creo que teño delirio pola gaita. Delirio pola gaita? Sí. Estás seguro? Sí, como meu avó. Pois sí que estás apañado. Xa sei, Iria, xa sei. Ademais, este é un problema moi grave. Delirio pola gaita. Acércanos a outros mundos descoñecidos.
Chano. Hei, que tal? Trouxen isto. Vale. Ah, chega xusto a tempo. Escoita que vai dicir Ana. Ok. E agora imos dar unha boa noticia para esta emisora. O programa Rutas pola Costa da Morte da nosa compañeira Paula Couto está nominado pro Premio de Iniciativas Ecoloxistas da Asociación Axuda á Costa da Morte. É certo iso? Sí. Avisáronos hoxe a primeira hora, pero queríamos te dar unha sorpresa. Espera. Estamos seguros de que Paula vai conseguir este merecido premio polo seu labor ecolóxico ao longo de todos estes anos. Non podo creer que me nominaran para ese premio. Que dis, muller? Se estaba cantado. Que ilusión. Seguro que o gañas, tío. Que non vai gañarse, non? Ai, que modestiñame, eh? Sí, pero déxate estar aí, home, que ainda te vas marear. O pavimento algo mellor está, pero curvas hai tantas ou máis que antes, Pero que eu tamén estou moi liado, home. A marea sobe abaixo todo o día e non dou feito, home. Non te estou dicindo que non veñas, Ben, home, és da familia, por que non has de vir? Sí. Eu tamén, Tamén ti és o meu curmán preferido, tamén, Ala, ta logo. Vente, ala. Falso. Que pasa? Quen vai vir? Vai vir o meu curmán de Vigo, home. Vítor. Ben, non che cae, non? Nunca me caio ben, non? E non sei que merda ten que vir facer agora aquí. Pero, que che fixo? É que é un checho, home. E sempre fui, Amigiño de falar, non é? E a mí uns ecosicas non me gustan. Pero isto é... dilo por el. Serían cousas de nenos, non? Cousas de nenos? Se ti ainda non naceras, E xa nos poñían aos dous de exemplo, que éramos cuspidiños. De exemplo? A ti de exemplo? A min de malo, el de bo. E na escola, que? Cando facíamos teatro con Dona América, quen facía de Anxo? El, e eu de Demo. Pero, era cousa de Dona América, pero isto, que sei, a min pareceme que logo seguro o teu curmán é o tipo do máis corrente. Ai, sí? Pois, e cando metía petardos na misa, que un día montou unha falla de moito carallo. E depois, ao final, botaron as culpas a min. A ti? Sí. Por qué? Porque dixen que fora eu. É porque dixeches que foras ti. Por non disgustar a miña avó. E máis eu xa estaba acostumado a levalas, que? Pero o raposo del tampouco non dixo que leva boquiña, non é? Ti estarás exagerando, Exagerando? Xa verás cando veña, xa. Presumido como é todo... Non é? Moito farol, é moita... É o peor de todo, non é trigo limpo. E non terá algún defecto, dixo eu. Ai... Que bonita é a familia ben levada, así a todo, ese Nadal con panxoliñas, Hora 22. Puntal 30. Bos días, Elena. 30. Hola, Couto. Bos Como se días. vai, Adrián? Ben, e logo ti? Non hai queixa. Que? Chamáchesme para asinar o contrato da compra do Varadoiro? Non exactamente. Pois éche unha boa oferta. Ninguén che vai facer outra mellor. Sí, que era unha boa oferta. Se tes medo de que alguén perda o traballo, xa che dixen que todo o mundo vai continuar no seu posto. E súbolle la paja a todos. Se queres, busco chalgo para que sigas traballando. Moi amable. Non. Tes outro comprador, non? Pois eu subo a súa oferta. Mira, Couto, calquera oferta que teñas que facer, agora várllela ter que facer a todos estes. Que queres dicir? Pois que agora formamos unha cooperativa. E o Varadoiro xa non é meu na máis. Agora é de todos. Unha cooperativa? Sí, señor. Sodes ben parvos. Comigo estaríades mellor. Penso que non, Ramón Couto. Que saberedes vos, Unha cooperativa. Habedes de arruinar o negocio. E despois aí no comprar por 4 pesos. E que? Se non me chamaches para a venda, para que me chamaches logo? Para que faja o favor de retirar canto antes ese barco que tes aí a piques desafundir. Moléstache. Moléstame. E xa puxen unha denuncia no Consello. E tiñas ali algunhas máis postas. Así que vouche dicir unha cousa. Iso é un delito ecolóxico. Así que canto antes, fai o favor e retiro. Xa pensarei o que fago con el. Pois faino pronto. Porque se le vais che botar en riba moito antes do que ti pensas. Non te preocupes. Eu sei ben o que teño que facer con esa lurpia. Seguro que o sabe. Ese barco vai traer máis dun disgusto a Ramón Couto. Oi, pero vai a fachendoso que é. É que ten unha cabixiña. Eche moito. Eu non sei como aguantamos.
Fito, que é? Levo unha hora mirando por ti. Ai, sí. Ai, perdoa. É que estive buscando por un tío que sabe moito de palletas, non é? Sí, xa me contou Iria. A ver, que se ha parvado de delirio pola gaita. Si, é moi grave, É que é unha enfermidade ou... Non, é unha especie de instinto que temos na miña familia. Como con instinto? Sí, un instinto. Un instinto básico de carácter instintivo, que? Xa lle pasara o seu avó cando era novo. Andaba así como medio tolo. O peor é que non vou poder dormir tranquilo, De que todo que ven a gaita, pois teñome que fastidiar. Sí, xa. Está alimentando todo, non? Credesme facer parva ou... Non, de verdade. Vou soñar unha outra vez ata obsesionarme. Non me vai deixar tranquilo. A mellor ainda me volvo medio tolo ou algo. A non ser que aprenda a tocar a gaita. Claro, é que estas cousas só pasan en Portosás, non? Sí, Tirri, pero eu estou abatido, Este delirio vai acabar comigo, como case acaba co meu avó. Pobre Fito, con delirio pola gaita. Enhoraboa, Ramón. E por qué? Como que por qué, Non ti non sabes que a túa filla Paula está nominada a un lotazo de premios polo programa que ten ese na radio? Premios? E cantos cartos lle dan? Non che é cousa de carto, Ramón. É cheo ese aquel que che recoñecen o chollo que faz, non é? Eso que é? Mira, Manfui, ti és moi novo. Pero créeme, todo é cuestión de cartos. Boas tardes a todos. Boas tardes, Pitos. Hola. Pon unha auga, Belinda. Quería falar con vostede, Ramón. Ti dirás. Acaba de chegar unha notificación. Ten varias denuncias e ten que retirar o barco que ten abandonado na boca da ría. Pero que pasa hoxe que todos me falan do mesmo? Que mal fai o meu barco ali? Pero ti rasoa 5 minutiños, Ramonás. A xente que vai á praia, que? Toma o sol embaixo dos barcos ou que? Queda avisado, Ramón. Xa ten varias denuncias. Ten que retirar o barco urxentemente. Se non o fai, exponse a unha multa e a un embargo. Non te preocupes, Pitusa, xa me dou por avisado. É por asesorado. Albano! Onde dixaxe Romino, Albano? Currá, que pasa na roda, o que? Miña nai descubriu as duchas e máis os armarios. É tudo no mesmo día, Evaristiño? Perdón, pero creo que se está a producir unha confusión, No se lo puso, mira. Insisto en que se están a confundir ca miña persoa. Que pingüín, que és unha chiquitiña, Gracias, pero mellor un café descafeinado. Claro. A min Evaristo faloume moitas veces de un curmán seu cuspidiño a él. Ti debe ser Víctor, non? En efecto, así é. Víctor Currás. Moito gusto. Eu son Ladislao Couto, son o mellor amigo do teu. Ai, sí? Un placer, home, que tal? Moi ben. Pois, por certo, alguén sabe onde está o meu curmán? Sí. Perdoa que estou... Pola visión. Entendo. Podes presentar estes amigos que están... Bueno, amigos... Sí, claro. O meu pai Ramón Couto, industrial da vila... Esa cara soame. Sí, eu lembro-me de ti, Que tal, don Ramón, que tal? Ben, moi ben. Fomos criando aí unha pequena bodeguiña, non? Pouco a pouco. Celso, petróleo, ben, para todos, o petróleo o responsable do local, o dono. Que tal, como estás? Ti debe ser dos Puga, non? Dos Puga? Sí, eu son Celso Puga. Vai, desculpa antes, é que... A súa señora... É o cuspidiño, A súa señora é Belinda Romero, aí. Un placer, señora, un placer. Encantada. Desde o fondo, Arturo Vidal... Manjo, pero, de verdade, o seu curmán máis cajadís polo mesmo que é. Moi ben, chavalote, que tal? Ben. E a señora? Eu son... Pitusa é a secretaria do xulga. Disculpa, como te chamabas? Ladislao. Disculpa, Ladislao. Son señorita, chámame Pitusa. Un placer inmenso, Pitusa. O mesmo digo. Tedes que perdoar, pero a min
Pareceme bastante extraña toda esa historia de que alguén teña delirio pola gaita, eh? Pois é certo, Andrés. Na familia de Fito hai varios casos. Non é ningunha broma, eh? Non, eu non o tomo a broma, eu simplemente digo que é raro. Xa, pero que lle vou facer? Ademais, a mí non me gusta nada ter o instinto ese. Non podo facer nada por evitalo. Ah, claro. Un instinto. Fito, mira, Iria máis eu temos unha sorpresa preparada. A ver se che gusta, vale? A ver se sandas. E logo que? Xa verás. Así que delirio pola gaita, non? Sí. E que hai moitos casos en Portozás. Pois aínda hai, pero sobre todo na miña familia. Que eu me acorde, por parte de miña nai, houbo 3 ou 4, pero por parte de meu pai... Aquí tes? Gústache? Home, non. Era a gaita de meu avó. Era o mellor gaiteiro de toda a Costa da Morte, así que hai que cuidala. A ver se te serve. Home, a gaita do Xocas, Moitas gracias. Nada, a ver se sandas. Con xeito. Iria, a Fito non ten que sandar, a Fito non lle pasa nada. Xa me entendo. A ver se sabes tocar, Fito. Aí vou. Fito. Eu, para min, eu creo que para empezar que moi ben. Moi ben. Sí. Vino? O malo é que... Sabes o que pasa? Que dis que non trae boa sorte tocar o primeiro día así moito, eh? Xa, pero é que non podo tocar outro pouco. É que esta gaita é boísima, un pouco máis. A gaita sí, pero o gaiteiro... Eu creo que non, eu creo que non, Fito, Non. Non, porque os veciños, non sabes, igual os molestamos. Pero, a ver, que antes de ir xantar, por favor, un pouco máis, Andrés, veña. Logo marcho, un pouquiño máis, nada máis, veña, un pouco máis. A ver, por favor, un pouco máis, Andrés, veña. Veña, por favor. Veña. Un pouco máis, dixo que sí. Home, Evaristo, curmán da alma, home. Que ganas de verte, un aperto, home. Tamén eu morría de ganas, Que alegría cando chamaches. Entón, finalmente parece que tes un traballo estable, Evaristo? Parece, pero tamén vos percebes, E máis se teño terras, un pouco de terra, mar, que do aire non se vive. E ti que? Ti que fas? Pois, digamos que me adico aos negocios. Negocios. E cando marcha, non? Home, Evaristo, acabo de chegar e xa me estás botando. Di tamén... Non, eu teñoche aprecio, E máis se non... És de familia, non? Pas que teño medo que non te afajas ben por aquí, Isto non é como na cidade que ali tendes de todo. Aquí é... Pero... A mí pareceme un sitio moi pintoresco, non? Pintoresco. Evaristo, notoche un certo rancor de cando éramos cativos, Eso está xa aí no aquel de memoria, non... Seguro? Nin siquiera o petardo da igrexa? Non, que non, home, tes medo. Ben. Pois, estiven no bar de petróleo e coñecín xa a toda a xente da vila. Incluso a esa Pitusa. A Pitusa. Pitusa traballa aí no xulgado. Sí. Moi interesante, non é guapa, pero é resultona. Sabes se ten mozo ou... Que eu saiba, non? Moi ben, mellor. Ai, que me caje na Mariluz, Víctor? Que queres ti con Pitusa? Non vais liar, Evaristo, tranquilo, cousas miñas, home. Pois di todo o mundo que nos parecemos moito, E como non sexe no blanco dos ollos, non vexo eu. Que? Xa pensaches ben o de casar con Cristina? Non había nada que pensar. Xa o tiñamos moi falado. Xa, claro. Por certo, estás convidada á boda, A mí non me gustan as bodas. E ademais que pensaría Cristina? Non te preocupes. Ela non te quere mal.
ás veces ten algunha reacción un pouquiño forte, non? É un encanto. Sí, un encanto. Mas xa pensarei se vou á boda ou non vou. Como queiras. Mira, eu quería te invitar a unha festa que imos facer no Varadoiro. É para celebrar que xa arranxamos os nosos problemas. Pois iré encantado. Hai que levar algo? Sí, ganas de pasalo ben. Estupendo. Sí, pase. Señor xuiz, viño a avisar de que non vou poder vir repasar os expedientes. Non se preocupe. Que guapa estás, Pitusa. Que quedaches con alguén, non? Non. Sí, quedei con rapaz para tomar algo. Pois nada, a pasalo ben, muller. Gracias. Eu daquela, claro, xa estaba farto do cura, entón botei un petardiño, non? Eu moi parvo cargou cas culpas. Estivo castigado todo o verán. Ai, Curraz, de pequeno eras bastante papón, eh? Sí, había os máis pelidos. Sempre era igual, Eu a teimar cas ideas e ela a facela sempre. E claro, sempre cargaba un pouco co paquete, non? A ver, conta máis historias, non hai máis? Home, historias de nosas así de pequenos, eso, bueno, lembro o día aquel, por exemplo, o día das sardiñas, Evaristo, que eu fixen unha aposta de que non era capaz de comer sardiñas crúas, non? El arredemo que sí. 15. Pero que xa chega, Víctor. Estás te facendo algo cheche, non? Pero a esta xente está lle gustando, Evaristo, tampouco non hai que ser aprensivo, non? 15. Veña, que son cousas de rapaces, rapazada, non... Xa está. Tanto conto. Pero, non, estas cousas son fermosas de lembrar, tampouco hai que ofenderse, non? Son preciosas, me dixo xeo que... O caso é que el comeu unas e bueno, tuvo un embacho, claro, estuvo na cama, creo que, pois 15 días ou máis, non? E logo, eu lembro que só dicía, como era? Sí, non volto a comer o peixe, non volto máis a comer o peixe. Tes ti máis conto que a min, pareceme a min. Pois eso, ala, morro a conta e vamos para casa como os percebiños que collín pola tarde. Pois non, Evaristo, non. E logo que plan está, se non é moito preguntar. Quedei cunha rapata. E que rapaza é, se non é moito... xa estás aquí. Boas tardes a todos. E logo tes plans con Pitusa? Pois sí, algún problema, Evaristo? Non, logo que vai pasar, En fin, ata loguiño a todos, un placer. Imos dar unha camiñeira por aí. Alá, ata logo. Carallo, para o teu curmán. Vai a máquina. Chegar a encher, máis rápido que a miña moto, meu. A ti que te importa? Fai ben, que? Non importa. Curraz, eu sempre pensei que ti é Pitusa. Pitusa que? Por que non vas pensar a República Colombiana, melindre? Ai, mira ti. Caracho. Muller, eu só che digo que fales cos ecoloxistas eses para que non me rompan máis a cabeza co do barco. Que non, papá, sabes de sobra que o barco non pode estar aí, telo que quitar e punto. A eles tanto lles ten. E só por uns días. Nin por uns días nin por nada. Xa tiña que estar sacado dai hai ben tempo. Mira, se retiran a denuncia, doulles uns cartos para a organización esa. Cartos. Ti toda mañas con cartos, e non é así. Pois ata agora, fuime bastante ben, amañando todo con cartos. Mira, nena, o barco aí non molesta nada. Sí que molesta, e non me chames nena, vale? O que pasa que son uns repugnantes. Se metesen os fosiños noutras cousas, mellor lles iría. E Celia faille o xogo para molarme. Repugnante sí que es ti. Eles fan o que teñen que facer. E Celia tamén. Claro. Ti dalle a razón a todo o mundo menos a teu pai. Eu dolle a razón a quen a ten, e non es ti. Pero por que non sacas dai o barco e que morro conto? Agora non podo. Parecería que lles teño medo a eles e máis a Celia. Ah, claro, e prefires ter o barco aí tirado. É unha cuestión de principios. De principios. Teo que ser un carneiro e un aproveitado. Está ben. Apañareime sen ti, sen a túa axuda, como sempre. Que remedio.
Gustache Portosás? Sí, claro. Eu son daqui. O mar hoxe está espléndido, verdade? O mar está espléndido, sí. Pero ti estás máis pitusa. Que é o que máis che gusta de Portosás? Ti. O falar non ten cancelas. Eso, dilo por quedar ben. Non teño necesidade. E un currás nunca mente. Estarás te referindo aos currás que non son de Portosás? Pitusa, desde que cheguei ao bar non puiden deixar de mirar para ti. Non digas esas cousas. Si queres, digo chas ao oído. Porque son verdade. Que recendo. Mareas vivas de Portosás, o mar, que mo foi levar. O mar. Non se pode permitir que ese barco siga abandonado na boca da ría. É un claro atentado ecolóxico e un perigo para outras embarcacións. Exiximos medidas urxentes para a súa retirada. E todos sabemos quen é o responsable. Ramón Couto, que se nega a retirar ese barco. Unha e outra vez Ramón Couto burlase de todos nós coas súas actuacións. Atacando imos saturar as súas trapalladas. Ramón Couto segue vulnerando as normativas ecolóxicas. Non se pode permitir por máis tempo actuacións deste tipo. Por eso nós desde aquí reclamamos ás autoridades que tomen medidas neste asunto. Que vos pareciu? Ben. Non foi moi convincente, non? Sí, convincente sí. Pero igual fuches un pouco dura, non? Dura? Merecía cada cousa do que dixen. Xa, o que non sei eu é o que lle parecerá ao teu pai. Que lle parece o que queira. Se retirara o barco non pasaba nada desto. O que queremos dicir é que igual a xente pensa que queres facer méritos para gañar o premio, non? Criticar o teu propio pai para demostrar a túa valentía denunciando delitos ecolóxicos e así conseguir o premio. A xente pode o ver así, Paula. Pois non é así. Mira, eu teño que denunciar todo ese tipo de actividades. E dame igual que sexa meu pai ou que sexa Perico dos Palotes ou que. Pois a min iso do delirio pola gaita non che me soa nada de velo no diccionario médico, A mellor ven con outro nome esa enfermidade, non digo que non. Que non hai ninguna enfermidade, é un instinto. Ai, é un instinto. En que consiste ese instinto? Porque instinto animal non é, non? Outra vez, xa che dixen que non era o primeiro caso que había na miña familia. Por exemplo, o meu avó xa o tivo. É hereditario. Menos mal, Eu que pensei que provocaba unha bacteria, xa me vía eu buscando vacinas para todo Portosás. Mira, ti creste moi lista, non, Berta? Pensas que o sabes todo, pero desto tes un pouco falta de ignorancia. E ti non terás falta de rego sanguíneo? A ver, Berta, que o rapaz está obsesionado, a ver se lle podes botar unha man con ese tema. Mira, eu escoitei falar do delirium tremens, do delirio de grandeza. Xa está. Aí. Iso é o que tes ti. Unha boa dose deses dous delirios, sí. Mira, xa che dixen que mentres non toque ben a gaita non vou ter parada. Vou soñar todas as noites con tocala e non vou pensar noutra cousa que non sexa a gaita, entendedes? Pois así tá a cabeciña ocupada, home. Ai, pero ti nada, non te preocupes que non é nada. Non que va. Nota xe que a ti non che pasa. Mira que relaxada estás. É que a mí non me gusta a gaita. Ha de ser por iso. Berta, Imos facer unha cousa. Vas deixar pasar uns días. Se non che pasa o delirio pola gaita. Sí. Pois imos falar cun amigo meu que é psiquiatra, vale? Claro, un psiquiatra. Pero non estou tolo, Berta. Saca de aí. Quen dixo tal? Como vas estar tolo, ti? Que? Convencido? Sí. Pois veña, a marchar que Berta a ter máis pacientes que atender. Oi, Fito, foi un placer axudarte, Sí, gracias. Ala. Que tal? Home, boa rapaza, non che digo que non. Pero non ten nin idea destas cousas.
esa parvada do barco varado vai camiño de converterse nun problema demasiado serio. É porque non mandas que o retiren, papá? Claro, para que despois Celia mo refreje polos fosiños. Deso nada. Home, non sei. Miren unha cousa, Ramón. A vostede ese barco non lle fai falta para nada, non? Non, para nada. E que lle parecería se yo retiraran de balde encima quedar ben ca xente? Si, home, si. É onde encontro uns panocos que fajan eso. Iso é moi sinxelo. Vostede doalle o barco a un colectivo ecoloxista e logo eles o usan para as súas investigacións, en fin. Sigue contando. Empeza a interesarme a tua idea. A idea nin siquiera é miña, A idea ven duns colegas que alá na zona de Baiona tentaron montar un clube náutico, non? Entón, no primeiro, pois tiñan o mismo tipo de problemas. Mariñeiros, oposición, cascotes de barcos vellos. Entón, eles optaron por esta fórmula, non? Doaron un barco que compraron ali, retiraronlle o barco, retiraronlle a denuncia, e eles quedaron como señores diante de todo o mundo. Sabes que tiveches unha boa idea. Por que a ti nunca se che ocorre unha cousa así? É de que estábamos falando xusto antes de chegares, Prácticamente quitei unha idea da boca, Gracias, Víctor. Ti sí que sabes facer ben as cousas e non como a outros. Non hai de que, Ramón. Por certo, aquí en Portozás tampouco sería mala idea montar un clube náutico, Mire en Camariñas que ben lle vai o meu amigo José Luis, Camariñas si vai moi ben, Camariñas si. Ollo xa falaremos, pero... Que? Como vai eso? Ninguén manda, ninguén tes. Que, Elena, había que celebrar isto ben celebrado, non é? Paja a pena. Ei! Todos firmes que aí ven o xuiz, Hola. Trouxen esta botella. Non chegarei tarde, non? Que va? Mas fixache ben, Chegas a tempo. Toma. Ai, non, gracias. Millor como un pouco de carne. E non vas probar as sardiñas. Foron a pescar aquí petróleo e mango esta mañán. Dixo eu, Que son alérxico ao peixe. Como? Que? Que son alérxico desde pequeniños. Se como algo de peixe, boto o fígado. Oi, Carlos. É que estar nun apreto. Por qué? Como un pouco de carne xa está, non? Aquí en Portozar, se che invitan as sardiñas, tens que comer sardiñas. É unha tradición, de verdade. É unha pena, home. Agora que te empezas a levar ben cos veciños, por culpa unha sardiña... Chegará con que coma unha, non? Sí. Que é unha broma, parvo! Menos mal. Ai. Oi, que? Bailas ou vasme dicir tamén que és alérxico? Non, que non bailo moi ben, sabes? Bótalle ganas, home. Ui. Pois sí, mas, Víctor, eu estou moi só en Portosás, entendes? Non hai iniciativa, non hai ideas, todo só. Xa, pero estou vendo que tampouco te vai tan mal, Ladislao? Que tal, Evaristo, home? Precisamente estou falando aquí co teu curmán, un fenómeno, Un fenómeno. Xa sei. Tivo unha idea boísima para desfacerse do barco que ten o meu pai abandonado. Ben, en realidad a idea foi un pouco dos dous. Sí. Evaristo, e ti que tal, home? Que tal todo? Vaime como me tanquir. E a ti que? Pois, ben, fenomenal. Onte estiven con Pitusa e... Bueno, é unha persoa, é un sol, unha maravilla. Sí, xa sei, Pero en serio, É unha auténtica gozada, unha ledicia de persoa, Xa vos vin ali faenando. Aí sí, se nos biches. Home, por que non saudaches? Porque eu son dos que non me gusta andar molestando por aí a xente. Biches, Ladislao? Este é o meu curmán, Sempre discreto. Fixeches moi ben, Evaristo, fixeches. Xa. Ti sabes cando te vas ou non? Bueno, pois en principio non teño presa, Aquí xa non hai ambiente de cortello, estáse francamente ben. Pois he pasado ben, Hala. Ladislao, ti que? Collín percebes como puños, Velos comer a miña casa? Percebes? Na tua casa? Home, eu de mil amores, Evaristiño, pero claro, é que xa quedei con Víctor para ir comer algo por aí. Sí, Ladislao, algo así liviano, un peixino algo, porque logo quedei con ela e... Bo peixe ti, cuidado non caixas nas redes de Pitusa. Perde cuidado, Ladislao.
Mira, o meu lema é vive e deixa vivir, Eso sí, vive ben. Que bo lema. Que hora tes, home? -5. Faise tarde, Entón ti, Evaristo, ves ou non ves? Non. Eu tamén vou facer de réxime como vos. Pero... A ver, colle aire. Trata ben, con moito cariño. Pero a mí non foses nela, que logo se desafina. A ver, pensa nela como se fose unha parte de ti. Como se fose un brazo ou unha perna. A ver, encho fol. Estás preparado? Ben. Un momento. Agora, deixa sair o son como só o vento en puntasás. Mira, Melgacho, empeza a pensar que non tens nin idea do que falas. Marcho. Está claro. Ten delirio pola gaita, como o seu avó. Mal asunto. Adiante. Boas. Ai, hola, Pauliña, senta. Que me querías? Nada, quería falar contigo. Xa che escoitei esta mañá na radio. Pensarás ti tamén que me pasei con meu pai polo do barco, non? Non, claro que non. Ademais, ti xa sabes que desde este consello vas levar todo o apoio que necesites para enfrontarte con teu pai, xa sabes. Xa pensaba que me ias ti tamén botar a bronca, como Chano e Ana. Non lles fagas caso. Chameiche para outra cousa. Ti dirás? Hai novas sobre o premio. Ai, sí, é que se sabe. Pois que o vou entregar eu e que a entrega se vai facer aquí. Así que está claro que lle van dar a alguén de Portosás. Pero en serio? Sí, eso me dixeron. Así que vaite preparando para recibir o premio. Ai, Celia, non sei. Non me quero facer ilusións, se non mo dan a min, que? E a quen lle van dar, sendo en Portosás, a quen lle van dar, nena? Se ninguén o merece máis que a ti. E verás que cara vai poñer teu pai. Ti non estarás contenta só por amolar o meu pai, non? Oye, claro que non. Digamos que é unha alegría a maiores. Cando sabes para quen é o premio? Pois, mañán pola mañán quedaron de chamar para mo desiren. As lentas xa non se me dan tan ben. Pois a min aínda me gustan máis. Oi, perdoa se me pasei antes coa bromiña do peixe, Non te preocupes. Estás pasando ben? Sí. Sabes que cada vez me gusta máis Portozás. Pois é unha mágoa, porque con Andrés aquí logo vas ter que marchar. Sí. E empezo a pensar que vou botar de menos algunhas cousas. Señoría, é vostede moi galante. Só con que non merece. Carlos, dixéronme que estabas aquí facendo unhas xestións. Xa vexo. Non vos preocupedes, non quero molestar. Cristina, non sabía que chegaras hoxe. Que tal? Xa. Adeus, Carlos. Cristina. Cristina. Pasa algo, Elena? Non, nada. Veña, xegamos coa festa. Que hai, Pitusa, que? Boas, Currás. Querías falar co xuís? Non, quería falar contigo. Comigo? Quería falar contigo que pasaba por aquí e como está a marea subindo, dixen eu vou falar un poquinho con Pitusa que... Ah, moi ben. Pois nada, falemos. Ajá, falemos, por exemplo, de que tal lo pasaches onte con o meu curmán. E a ti que te importa? A min nada, pero é da miña familia. E todo o que lle pase a él tamén me pasa a min. Pois pasámoslo moi ben. Tes un curmán moi simpático e agradable. Ajá, moi agradable, non? É que sabe estar en calquera sitio. E que anda ca Petrina abrochada. É que me faltan dentes, que queres? Mira que pinta leva só. Hai que lle pasar un ferriño á camisa de vez en cando. Oi, o ferriño que modera. Porque non serás como o teu curmán. Porque cada un é como é. Oiches? Por certo,
Estivome contando unha morea de historias de cando eras pequeno. Mira que eras parviño, É un milagre de listo, non? Pero a ti de onde che ven ese interese, digo eu, por saber así se o pasamos ben ou mal? A min ala mi do carallo, Eu pasaba por aquí e dixen vou un poquinho xulgado, pero xa me largo agora, Seguro que é só por eso. Non será tamén que estás así un poquinho celoso? Celoso eu. Ai, que me destabilize coa risa. Por mí xa podes ir xuntos ao mar, Eu lázome que está baixando a marea e os percebes non esperan por mí. Pero non estaba subindo. Que leria, home, subindo, baixando, cansado. Por hoxe xa está ben. Por fin, sí. Por fin... Claro. Por fin quero dicir que se vai notando melloría, Está... Muitísimas. De verdade? Sí, o avance día a día... Nótase. Sí, pois, moi ben, daquela marcho, Ala, ata mañá. Toma. Como é? Ata mañá. Explica iso de ata mañá. Sí, ata mañá, non? Que... No. Iso... Sí. Iso quere dicir que mañá volves, claro. Sí, claro, para seguir tocando, non? É que na miña casa non me deixa. Como o meu obxectivo de lirio pola gaita, pois entendedes, non? Vale, calma. Eu marcho, Vémonos. Tal. Claro. Isto ten que ter unha solución, Tena? Sí, non, porque ten que ter solución, isto xa houve outras situacións que tiveron solución así deste tipo, de delirio. Esta ten que ter solución. Porque ten que ter solución, sí. Eu creo que sí. Xa é hora. Deben estar a piques de chamar. Estou un pouco nerviosa. Por qué? Se está claro que cho va a andar a ti, nena. E vai ser unha boa publicidade para a Radio Municipal. E teu pai vai quedar ben amolado, xa verás. Ai, Celia. Muller, só me alegro por ti. Deben ser eles. Ai, agora sí que estou nerviosa. Tranquila. Sí? Dígame. Sí. Celia Rei o aparato. Sí. Que? Xa sabedes o nome do premiado? Quen? Que? Está seguro? Pero debe de haber unha equivocación, home. Que estades seguros é que foi por unanimidade, pero eso é imposible. Pero que faz aquí só dormindo? Deixádeme dormir, é que non peguei ollo en toda a noite. É polo delirio? Sí, é como se Jaxi vai acabar comigo. Xa verás que logo che pasa. O qué? Non me vai pasar, non consigo aprender. Iré, ti oícheme tocar, é que non dou unha.
Home, moi ben non tocas, non, pero podes aprender, Son un inútil. Pero, home, non te podes render. Si, é que vou facer? Que vou facer? Espera uns días máis, poida que se che pase o delirio, non? Se non aprendo, isto non vai ter solución. Non vai ter solución. Marcho ensaiar. Pobre Fito. O que lle pasa é que está tolo. Non, ti non sabes eso, O delirio pola gaita é moi serio, Non sei que podemos facer para axudarche. Teño unha idea. Unha tolemia que vai acabar co seu delirio pola gaita. Conta comigo. Vale. Non quero discutir, vale? Que pasa, Celia? Non o vas creer, nena, non o vas creer. Dixeronche o nome do premiado? Sí. E quen é? Teu pai. De broma? Non. E fui por unanimidade, Seica. Pero eso non pode ser. Pois é. Seguro que o animal ese fixe algún amaño dos seus, estou segura. Xa falarei con ele, porque meu pai nunca fixo nada polo medio ambiente. Non, Todo o contrario. Volvo pro súper, vale? Vale. Veña, pobre. Veño aquí preguntarche se o pensaches, se queres casar conmigo. E atópote outra vez con Elena. Como se teño que dicir que só estábamos bailando? É que sempre que te vexo estás con ela. Non lle des importancia que non a ten, Cristina. Bailaches algunha vez comigo? É diferente. Foi no medio da festa, xurdiu. Comigo tamén tes ido a moitas festas e nunca bailaches. Non, desde logo, como te pos por bailar cunha amiga, Non é por bailar. O peor era o xeito como vos mirabades. E como nos mirábamos, que se pode saber. Como hai moito tempo que non me miras a mí. Mira, Cristina, non sei como xo teño que dicir, pero entre Elena e máis eu non hai nada, absolutamente nada, está claro? Mira, marchemos deste sitio dunha vez. Ti xa non pintas nada aquí, xa chegou o xuiz titular. E o meu pai está desexando que traballes con el. Xa, pero... eu... Non estrague o noso despois de tantos anos. Supoño que tes razón. Carlos, casarás comigo? Sí. Claro que sí. Son unhas flores moi bonitas. Pitusa, ti mereces todas as flores do mundo. Pero non podes vir por aquí. Pero que non te imaginas as ganas que teño de verte. Oxe chamáchesme por teléfono 4 veces. Pero iso a mí non me chega. O teléfono é moi frío. Eu quero estar contigo, Pitusa. É que non podemos facer isto. Non somos rapaces. Pero eu, cando estou contigo, síntome como un neno, como un rapaz. Que cousas dis? Pitusa. Pitusa. Mira, teño que ir un momentiño ao despacho do xuiz porque lle teño que preparar uns documentos para que os asine cando chegue. Espérame aquí, sí? Non tardes, Sí? Quen é? Eres tú? Sí. Entonces ya no estás enfadada. ¿Te han gustado las flores? Sabes que te mereces todas las flores del mundo, ¿no? Sí, yo cuando estoy contigo también me siento como un niño. Sí. Sí, yo también quiero estar contigo. Pues nada, estoy aquí en la aldea, cojo el coche de línea y esta tarde me voy ya para ahí. Vale, ya hablamos, muy bien. Sí. Vale, adiós, mi amor. Un fuerte abrazo.
Un beso fuerte, churriña. Falabas con alguén? Non, ben, sí, cousas de negocios, en fin. Marcho, Pitusa, porque... Para onde? Que lembro que teño que solucionar unha cousa con Evaristo, entón mellor que o faga agora. Ata logo, sí? Vémonos pola noite, non? Pola noite... sí, pola noite, sí, claro, pola noite. Aquí tes. Hola, filla. Xa sabes que me deron o premio ese, o premio como se chame. Sí, xa sei, xa. E non estás contenta? Sabes que teu pai tamén ten inquedanzas ecolóxicas. Contentísima. Podes saber que trapallada fixeches para que che deran o premio? Trapallada? Ninguna. Deille o barco que tiña abandonado e eles pensaron que merecía o premio. Hai que flipar. Eu traballei moi duro, sabes? Merezo ese premio moito máis que a ti. Pero eu deille o barco. Un barco que tiñas ali abandonado que cho sacaron dali antes de que tiveses que pagar a multa, mira ti. Esa é unha maneira de ver as cousas. Sabes que teño razón. Pode ser, pero o caso é que o premio levei no eu. Sí, un premio que ni sequera sabes como se chama. Eso é verdade. E sabes, vanme sacar unha foto no xornal. Como se vai poñer Celia. A ti é o único que te importa, non? Saír no xornal e amolar a Celia. Mira, cada un organiza a festa como quere. Mira, deixémolo, vale? Non quero seguir falando disto. Pero, Paula... Nin Paula nin Paulo, son 6:60 e déixame en paz. Pois nada, a mí ainda me queda moito para mañar aquí. E logo ti que tal? Pois, nada, viña a dicirche que marcho. Marchas? Sí, marcho. Andrés reincorpora o seu posto. Pero ainda poder botar aquí uns días máis, non? Non, xa o estiven pensando, o mellor é que marche canto antes. Para arranxalo da boda e todo iso, sabes? Xa, a boda. Ademais, vou empezar a traballar na empresa do pai de Cristina e non vou ter moito tempo libre. Oi, pero ti non querías ser xuiz. Cristina e máis eu estivemos falando e pensamos que é o mellor para os dous. Así podemos estar máis tempo xuntos. Cristina e máis ti. Mira, Carlos, eu pregúnteche se ti non queres ser xuiz. É o mellor para os dous. Pois nada. Xa nos veremos antes de que marches. Sí, xa nos viremos despedir Cristina e máis eu. Ben, ata logo. Esta tamén, xefe? E ti que faz aquí, ó? Pois estou collendo o autobús. Evaristo, estivente buscando para me despedir, pero non te dei topado e... En fin, marcho. Marches? E logo? E logo chamo a miña moza e quere que volte inmediatamente. Ai, a túa moza? Sí, íamos casar e todo e logo ela pilloume cun renuncio con outra rapaza e... En fin, esas cousas. Ajá. Pero de todas as maneiras agora quere que volva, parece que xa lle pasou e... E agora Pitusa que? Oh, Pitusa, sí. Pitusa é o recendo do amor e... Que magua. É que amontóase mochoio e Evaristo e... Ti sabes a cantidad de diñeiro que ten o pai da miña moza no banco? Ah, xa entendo, xa. É que son cousas que non... Oportunidades, entendes? Que non se poden desaproveitar. E ti esa quérela? Home, Evaristo, teñolle un aquel, sí. Ah, é aquela. Ajá. Ti és deses que nin fode nin deixa foder, Evaristo, que embrutecido estás, home. Non saque as cousas do quicio, home. En fin, Evaristo, ata logo, veña. A ti agora ala chi do carallo, non? Se queres sin despedirte de Pitusa? E dalle con Pitusa, home, pero que queres que faga, home? Si son imponderables, Evaristo. Veña, xa está, mira, despídeme ti dela, cómpralle unhas flores e o que queiras, veña, toma, home. As flores van a plantar ti no rejo do cu. E aquí non volvas máis, En fin, eu non podo esperar máis que o autobús sae marcho que teño que marchar, Evaristo, ata outra. Gracias por todo. A ver, pois a ver onde imos logo, que... Tranquilo, que irei máis e temoche unha sorpresa. E logo non me podes deixar en paz?
que hoxe non teño moitas ganas de ler, Igual mañán teño, pero hoxe... Escuita, imos te presentar uns amigos. Uns amigos, dis, uns amigos. Cristina Pato, como fixestes para que viñera? Pero ti quen pensas que somos nós? Hola. Hola. Dixeronme que che gustaba moito tocar a gaita. Sí, pero é que fajo moi mal. Bueno, iso é practicar e sobre todo ter moita paciencia. Paciencia teño moita, pero o que me falta é idea. Pois nos imos che botar unha man. Vale? Imos tocar unha peza. Veña. E tírame outra coa alcaldesa. Non, gracias, hoxe non teño moi boa cara. Veña, muller, xa verás que ben saímos nos periódicos. A alcaldesa de Portosás entrega o premio da ecoloxía esa a Ramón Couto. Como lle volvas decir que nos tiren unha foto xuntos, leva as uñas de recordo na cara como se le me chamo. Ben, e ahora entrega o premio. Un momentinho, sí. Papá, que o discurso que te escribín en podías ter vido con jarabata, que menos, non? Se vivise mamá en paz descanse. Aí estás. Gracias. Xa. A Asociación de Axuda á Costa da Morte ten o honor de entregarlle o premio para iniciativas ecolóxicas da Costa da Morte a Ramón Couto. Bravo. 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 Bravo, papá. Quería dicir unhas palabras. Xa sabedes que eu non son home de discursos. Pero quería dicir que este premio non o merezo eu. Eso ten razón. Este premio mereceo a miña filla Paula Couto, que desde a súa emisora foi quen de me convencer para que lle doara o barco á Asociación Ecoloxista. E tamén quero que saiba que, ainda que ás veces non o parece, quérolle como a ninguén neste mundo. E tamén quero ao meu outro fillo, Ladislao, claro. Gracias, papá. Ainda que non facía falta, en serio. Tanto ten. Pero tiñas razón. Eu só quería o premio para darlle nos fusiños á bruxa de Celia. Que eu tamén che quero. Ainda que a veces me toles... Na verdade, o premio deslle gracias a min deste, non? Pero eu sou unha persoa modesta, sabes? Non me gusta figurar. E non era mellor unha copa dourada un poquinho máis grande, Ás veces sorpréndesme, Monchiño. Pois xa ves. Díxome que me despedise de ti, que el non tiña tempo, que tiña que marchar. É porque lle entrou tanta presa. Por que o chamaron? Creo que para un traballo. Non sei. Non marcharía por culpa túa. É logo como lle fixen, Pitus. Non sei. Como andaba por aí contando contos de cando eras pequenos. Por estas que eu non lle fixe nada. Seguro que sí. Oxalá foses como él. Xa me gustaría xa. Ainda non che dixen todo o que hai, Que máis che dixo? Dixo que lle parecías unha muller encantadora. E que en toda a vida nunca máis ia esquecer de ti, De verdade? E cando dicía, tiña os ollos húmidos que parecía que ia a chorar, Evaristo. Que? Ti pensas que volverá algún día? Si, Noutra maré, o convento de Norte, ou... Marcho que teño que marchar, E non
ten o delillo ese, Xa, pero agora non hai que nos faga parar. E segue tocando fatal. Que? Xa vou facendo mellor, non? Sí! Moito mellor, Moito mellor, xa dixeu.